Empezo eu, se che parece. Ímonos centrar neses tres estudos de caso porque é onde é máis evidente que hai capacidade, mesmo legal, de poder manexar territorio e de manexalo en términos de comunidade. E iso é, evidentemente, pasado, pero é presente, porque esas comunidades existen. Entón, escollemos tres comunidades moi diferentes, como proba, e para coñecelas moi a fondo. Unha é unha comunidade que está sendo moi famosa, moi coñecida, moi activa, pero moi pequeniña, non? Son 5 casas, e sempre foron 5 casas. E, por unhas circunstancias do presente, pois, aí hai capital social acumulado e enerxía suficiente liderado como para ter un gran desenvolvemento e unha gran proxección exterior. Esa comunidade de Froxán, en Lousame. Hai outra comunidade que xa coñecíamos de traballos anteriores, que é moi grande, non son 5 casas, sino 180 casas, aínda que hai moitos máis habitantes, moitas máis casas ocupadas nesa comunidade, que Baroña, e que ten unha tradición agraria moi potente, é unha comunidade moi grande, manexan o territorio en términos, digamos, de pasteiros e gando, pero tamén en termos de riqueza forestal e en termos incluso máis complexos. Ten formación, etc. É, digamos, unha comunidade que, sendo moi grande, está demostrando que ten moitas capacidades de manexar e de facer cousas interesantes. Logo, hai outra comunidade que o foi, e ni siquiera sabe que o é, porque, digamos, hai o proceso de expropiación e de eliminación e de ruptura foi de tal envergadura que, como non era un monte con árbores, aínda que sí, que no pasado incluso existe un pinal, que xa ven do século XIX, porque necesitaban pinas e necesitaban piñeiros, que é a comunidade de Laíño relacionada coas brañas de Laíño, non? Que foi un espacio que foi, como non podía convertirse en forestal, convertirse nese propio cambio nominal que tuvo a forestal, a icona, convertirse en un espacio para a protección da natureza. Digamos, expropiando incluso a memoria do que era aquelo, é dicir, ese espacio ao que antes me refería, moi rico para a produción de gando, primeiro de carne e logo de leite. Bueno, pois, cando un vai ao pasado e vai ás fontes do pasado e vai ao catastro de Ensenada, aparece como un espazo dos veciños, como non pode ser de outra forma. Bueno, pois, digamos, eses tres ámbitos nos permiten coñecer e presentar e mobilizar, falar coas persoas, falar coas comunidades, digamos, resituar, redefinir a súa relación, non a nosa, sino a desas persoas co seu propio pasado, aportarlles e transferirlles o noso coñecemento respecto de como foron os procesos, porque o que eles teñen é unha memoria local, e unha memoria moi potente, da que nós imos aprender, pero o percurso completo, digamos, o dibuixo completo, non poden telo, por unha razón moi simple, porque, en fin, se ti estás no teu propio territorio, ninguén coñece mellor o teu territorio que a ti, pero o pasado non forma parte dese territorio. O pasado é un territorio descoñecido. Ese é o noso territorio, ¿no? Os dos historiadores e as historiadoras. Entón, completando con eles e complementando con eles, entendemos que facemos unha joint venture moi potente, ¿no? Entre as comunidades e nós. Porque nós non vamos a explicarlles o que son. Vamos a entender o que son e vamos a explicarlles o que era, ¿no? Ou vamos a compartir con eles o que entendemos que eran todos eses procesos, desde logo en Galicia, que son ben coñecidos, pero no conxunto de Europa tamén, incluso, en fin, a cuestión dos comuns é algo que ten que ver hoxe con non somente co territorio, con un territorio, sino coa propia humanidade, non? E co propio planeta. Bueno, pois, esa redimensión de todo eso. E que podemos facer tamén con eso? Pois algo que creo que é importante, que é valorizar a súa propia posición como comunidades, non? Valorizar, axudar a valorizala. Nós non vamos a valorizar nada, serán eles quen teñan que facelo.